Boas noites, uns segundiños antes das 9, digo das 9, sí, das 9 en Canarias, das 10, abro xa o directo porque estou ansioso por contarvos todo relacionado coas oposicións. 4 de febreiro de 2025, primeiro directo, digamos así, en serio sobre as oposicións do vindeiro xuño, que xa sabedes que hoxe se confirmou na mesa sectorial que van ser, como era de esperar, por outra parte, o sábado 21 de xuño de 2025. Non nos pilla de novo, digo de como era de esperar, porque non nos pilla de novo que sexa sempre a fin de semana pois que rematan as clases ou máis ou menos a fin de semana que cadra sobre o 20 de xuño. Bueno, de que vos vou falar hoxe? De oposicións, lóxicamente. Vou aproveitar porque, sinceramente, como imagino que xa todos sabedes, as oposicións deste ano non traen ningún cambio especialmente relevante con respecto ás do 2024. Entón o que vou facer, aproveitando que imagino que haberá xente que, bueno, que chegou con este directo por primeira vez á Canle, xente que se presenta por primeira vez, pois o que vou facer tamén vai ser un repaso xeral do que é o sistema de oposicións, é dicir, vou facer un resumo do borrador da convocatoria, que xa sabedes que de momento é un borrador, iso significa que aínda non hai prazo para quen pregunta, que moita xente xa pregunta, publicas calquera cousa sobre que van ser o 21 de xuño, pois a xente pregunta, xa me pode escribir? Non, aínda non vos podedes escribir, e para iso aínda quedan semanas, vale? Despois xa vos dou máis detalles sobre cando será aproximadamente o prazo de inscripción e todo iso, pero xa digo, vou facer unha mestura de análise da mesa sectorial que houve hoxe sobre oposicións, na que estuven, e por iso vos podo trasladar a información de primeira man, e vou aproveitar tamén a ir facendo pois un resumo pois de como son as oposicións a partir da análise que vou facer, como digo, do borrador da convocatoria. Vale? Ao final do directo, se queredes, podesme facer preguntas no chat. Agora estarei mirando algo po chat, se vexo algo, pois contestarei e tal, pero bueno, sobre o número de prazas, pois vai ser do primeiro que fale, vale? Entón, iso, vou empezar xa directamente, xa que alguén pregunta aí que están dicindo que as prazas publicadas son as que hai no borrador. Sí, efectivamente, esas van ser as prazas. E tamén di que non saiu de hoy nada, se é normal. Vou falar de todo isto ao longo do directo, vale? O de se é normal ou non, pois iso valoradelo vos, eu digo vos, pois xa vos podo dicir a explicación que deu a Consellería, pois que é que van esperar a colocar a xente que hai sin colocar, entón por iso non sacan oposicións. O sea, foi unha excusa un pouco así daquela maneira. Pero bueno, sí, as que hai na convocatoria son as prazas que vai haber. Iso non cambiou na mesa sectorial, a pesar de que houve sindicatos pois, que pediron que se sacasen, por exemplo, de Escola de Idiomas, vale? Entre outras cousas. Bueno, se vos fixades, antes de empezar a debullar un pouco todo relacionado co sistema de oposicións e, bueno, as novidades que houve na mesa de hoxe, etc., quero vos falar do número de prazas, vale? Xa digo, como empezaste xusto falando das prazas publicadas no borrador, pois vou empezar co número de prazas. Número de prazas. Son, bueno, se vistes os medios de comunicación estes días, veredes noticias como na Voz de Galicia, por exemplo, Educación convoca este ano 1664 prazas. Na propia páxina web da Consellería, en edu.xunta.gal, podedes ver unha noticia, penso que é de hoxe. Os exames das oposicións do ensino comezarán o 21 de xuño con 1664 prazas. Outra noticia de El Progreso, penso que é Galicia oferta 1664 prazas nas oposicións de educación, é todo mentira. Vale? Non se van dar 1664 prazas, xa vos lo digo a día de hoxe, 4 de febreiro de 2025, sendo as oposicións o 21 de xuño, que é totalmente falso que se vayan a xudicar 1664 prazas, vale? Por qué? Pois moi sinxelo. Primeiro, hai un 25% desas prazas que son, obrigatoriamente, de promoción interna e que non se pasan a libre, a pesar de que foi algo que tamén se pideu na mesa, non as queren pasar a libre ou escúdense en que hai unha lei que non nos permite pasar a libre, xa mete que haber un 25% reservado para quen dá 2 a 1, etc., todo o que queirades, vale? Pero dese 25% de prazas reservadas ao acceso ou á promoción interna, para que me entendades todos e todas,
Dese 25%, a maioría, poñédelle sobre o 80 ou 90% desas prazas, non se dan e quedan aí nun limbo. Incluso hai especialidades nas que non hai nin siquiera xente, non hai un número de... hai máis prazas que xente, para que me entendades. Entón, sempre quedan prazas baleiras das de promoción interna. Vale? A isto podedes sumar, por exemplo, que hai especialidades como estas últimas que abriron sen mestrado, tipo informática, equipos electrónicos, nas que todo o mundo sabe xa, a día de hoxe, que van quedar prazas vacantes, porque levan quedando non sei cantos anos, entón é moi probable que este ano tamén queden prazas vacantes desas especialidades, vale? Entón, temos non sei cantas prazas de promoción interna que non se van dar, as que van especialidades nas que non se van dar todas as prazas que hai. E aparte diso, agora hai unha novidade que xa podemos dicir que as prazas de discapacidade non van pasar a libre nin de coña. O ano pasado lembrade que había a posibilidade de que se superaba o 3% do número de prazas total por quenda D, se aprobaban, pasábanse a libre. Este ano, polos cambios que fixeron, xa vos explicarei despois, non vai haber ningunha acumulación de prazas da quenda D na quenda libre. Vale? Entón todo isto fai que finalmente o que tiñan que poñer os medios de comunicación e o que tiña que dicir a propia Consellería é non que se van dar 1.664 prazas, non. Que se darán aproximadamente un pouco máis de 1.000 prazas. Iso é a realidade, é o número de prazas nas oposicións que vai ser real. Lóxicamente, isto estou non dicindo do a 4 de febreiro, pero cando chegue xullo e saían as notas, pois xo veredes e xo confirmaredes que van ser poucas máis de 1.000 as prazas que se den realmente. Vale? De feito, incluso, tanto bombo e platillo lle dan que esas 1.664 prazas que tanto anuncian é a oferta máis baixa desde o ano 2018. Vale? É iso que fixadevos que eles suman todo, vale, nese número. Pero bueno, aclarado isto e deixando claro que non vai ser o número de prazas ese que tanto anuncian o que van dar, novidades que hai este ano. Empezamos polo tema precisamente das prazas da quenda D, que vos dicía que non se van a acumular a libre, vale? As prazas da quenda D este ano introducen unha novidade que reservan dentro da porcentaxe de prazas reservadas á quenda D, dentro desa porcentaxe, un 2% vai ir para prazas para persoas con discapacidade intelectual, vale? Introducen, digamos, unha división aí pola, bueno, isto é debido á lei, penso que é de función pública, bueno, non me acordo agora exactamente que, pero bueno, é unha lei o que fai que se teña que acumular este 2% de discapacidade intelectual, vale? Relacionado con isto vai haber unha novidade das dúas que vai. A segunda que vos vou dicir vai ser máis gorda. Tedes que estar atentos a esta segunda novidade que vai haber na solicitude de participación. Eu prometo que farei un tutorial e un directo como cada ano aquí, inscribíndome nas OVOS para explicarvos como vai, pero hai unha cousa moi importante que direi un pouquiño máis para diante, pero xa adianto a primeira novidade que vai haber na inscripción das OPOS, que vai ser que se alguén participa por quenda D, vai haber un momento no que teña que escoller entre quenda D de discapacidade intelectual ou o resto da quenda D. Ese vai ser un cambio que xa nos comentaron hoxe na mesa sectorial que se ia dar na solicitude de inscripción nas OPOS, de participación, vale? Que xa vos digo, hai outro cambio aínda bastante máis importante, máis gordo, que pode dar bastante máis confusión e problemas, pero como xa vos vou explicar agora, e oídes ver despois cando fago o tutorial máis para diante, pois espero que non teñades o problema que se pode dar neste caso, vale? Con respecto aos lugares das probas, de onde son os exames de oposición, as persoas que vos presentades sobre todo por primeira vez, pois entendo que non sabedes como é o rollo este, sobre todo se sodes de secundaria, vale? Pero digamos que os lugares das OPOS varían en función do corpo que te presentes. Se te presentes, por exemplo, o corpo de mestres, ti na solicitude de participación vas poder escoller onde prefires facer o exame. Non quere dicir que despois o vais facer no sitio no que ti escolles, pero damos a posibilidade de escoller no corpo de mestres onde facer a vosa oposición, vale? Ata este ano a convocatoria recollía onde eran, en que localidades eran os tribunais número 1 de cada especialidade, vale? No corpo de mestres especificábano. Este ano no borrador da convocatoria non viña, pero hoxe comentámolo na mesa sectorial e a administración recoñeceu que na convocatoria que finalmente se publique no DOGA sí que van vir os lugares onde van ter base, digamos, ou sede, mellor dito aínda,
os tribunais número 1 do corpo de mestres, vale? E con respecto ao corpo de secundaria, que é un pouco distinto, vale? Nos corpos de secundaria, normalmente é a Consellería de Educación a que publica unha resolución, e nesa resolución dinos, ou aparece, onde van ser os exames de cada unha das especialidades. Aquí xa sabedes que se estades en calquera das miñas redes sociais, vale? Tedelas todas disponibles na parte de abaixo de profesoradogalicia.com, que é a miña web. Aí tedes todas as miñas redes sociais, entón xa sabedes que, concretamente nunha delas, en Discord, facemos, digamos, como unha recollida de información que nos van trasladando distintos docentes que están en distintos centros e que nos van dicindo, pois aquí van ser as oposicións de non sei que, aquí van ser a especialidade de matemáticas, aquí a de galego, a de castelán. Estou falando de secundaria, vale? Entón, eso publicámoslo en Discord, entón, normalmente, bastante antes, ou polo menos un mes ou un par de meses antes de que a Consellería publique a resolución cos lugares, pois esa información xa intentamos trasladárbola en Discord. Vale? A ver, pregunta aí alguén, pa música en secundaria non saíron prazas este ano. Crees que aínda pode sair algunha despois da negociación sindical? A negociación sindical que vos estou trasladando ahora, na que estiven eu, por iso estou aquí trasladando a información, foi hoxe xa. E non hai ningún aumento de prazas, nin ningunha modificación de especialidades que vayan sair, nin nada de nada, vale? Xo dixen ao principio do directo. Como di aí Xoán Partisano, efectivamente, negociación entrecomillado, porque últimamente as mesas de Opo son máis ben un trámite porque nin negocian o número de prazas da oferta de emprego. Bueno, nos últimos anos eu sí que teño asistido a algunha mesa na que se conseguiu engadir efectivamente máis prazas, pero estes últimos anos, pois a verdade é que non, vale? Máis cousas. Distribución de aspirantes, vale? A distribución de opositores, como ben sabedes, ou os que sodes novos, pois enteradesvos agora que vos lo transmito. A distribución de aspirantes faise en función dunha letra e dos apelidos, vale? Este ano a letra que saiu no sorteo é o F. Polo tanto, se te apelidas Facal ou Fernández, pois que saibas que é probable que esteas no tribunal número 1, vale? Así que anotade por aí, a letra F é a que vai determinar a distribución de aspirantes en tribunais, vale? Vai empezar, pois, no tribunal número 1 pola letra F, e despois por aí, pois, ata a Z, vale? Ata a Z non, ata a letra anterior ao F, lóxicamente. Asignación de prazas aos tribunais. Isto tamén vos pode sorprender aos que vos presentáis por primeira vez. As prazas asígnase proporcionalmente aos tribunais en función do número de opositores que se presentaron ao acto de presentación. Acto de presentación do que vou falar despois, pero que xa repito que vai ser o 21 de xuño, seguramente, isto teredes que comprobalo máis adiante, ás 9 da mañá, e aí probablemente tamén fagades ese mesmo día a primeira proba, o 21 de xuño, vale? Seguimos, solicitudes de participación, que vos comentaba antes. Bueno, pois que sodes novatos e novatas, as solicitudes de participación, bueno, a ver, eu vou facer un tutorial, un directo explicándovos como se inscribe unhas opos, etc, etc. Non ides ter problema. Pero ainda así adianto-vos algo, vale? As solicitudes de participación fanse na página web de oposicións, edu.xunta.gal/oposicións, vale? É unha página que debedes ter moito en conta porque é tamén onde se fan os chamamentos, vale? Na miña página de YouTube xa tedes, por se queredes ir vendo, tutoriais do ano pasado, que a inscripción vai ser similar. Vai haber dúas novidades na inscripción. A primeira xa vos comentei antes, que é que se ides pola quenda D ides ter que escoller entre quenda D de discapacidade intelectual ou outras. E o segundo cambio, que é o que vos comentaba antes, que é moi importante, repito, é que ata agora, se lembrades cando vos escribíades nas opos, a posibilidade de que vos consultasen os antecedentes por delitos sexuais estaba marcada, digamos, de oficio,
Vale? É dicir, non había que facer nada para que automáticamente nos consultaran se temos antecedentes por delitos de índole sexual. Vale? A partir deste ano, hai que facer o consentimento expreso. Que significa iso? Que a opción por defecto vai aparecer desmarcada. Vale? Polo tanto, ides ser vós quen ides ter que marcar na solicitude de inscripción nas OPOs que autorizades a consulta de que non tedes antecedentes por delitos sexuais. Vale? É un cambio que, aínda que pode parecer tontería, é moi importante. Vale? Porque se non admites iso, é probable que saes excluído. Vale? Entón, lembrade isto, eu xo repetirei 1000 veces cando fago o tutorial, cando fago o directo aquí nesta canle, pero bueno, xa vos lo adiantei. Vale? máis cousas. Presentarse noutra comunidade. Unha pregunta tamén moi habitual que facedes é se vos podedes presentar noutra comunidade e se seguides mantendo o posto aquí nas listas. Aquí, se o posto o tedes consolidado, aquí podedes vos presentar a calquera especialidade que vos queirades, porque o requisito para seguir co posto consolidado nunha lista é presentarte a unha oposición á especialidade que ti queiras. É como se te vas a outra comunidade. Vale? Se te vas a outra comunidade, tens que ter en conta que tens que xustificar, vale? Tedes que xustificar antes do 20 de xullo de 2025 que vos presentastes enviando unha instancia xenérica por sede electrónica a Recursos Humanos cos xustificantes de presentación noutra comunidade autónoma, vale? Máis cousas. O prazo de solicitudes, que supoño que será unha cousa que vos interesa a todos e todas. O prazo de presentación de solicitudes sempre é de 15 días hábiles, vale? Pero cando van comenzar eses 15 días hábiles? Pois mira, digo vos, primeiro, vai ser o máis rápido posible que poidan. Foi o que nos trasladaron hoxe na mesa sectorial. Van sacar o prazo o máis axiña posible. Pero, iso non quere dicir que o van sacar esta semana, nin seguramente que ven, vale? Explico vos por qué. Para poder sacar a convocatoria, primeiro teñen que publicar no DOGA, que é onde tamén se publica que é onde se publica a convocatoria, teñen que publicar tamén no DOGA a oferta de emprego, o decreto de oferta de emprego. Unha vez que publiquen ese decreto de oferta de emprego, que é o número de prazas totais, etc., etc., unha semana despois, máis ou menos é cando contan publicar a convocatoria. Vale? Unha vez que se publique esta convocatoria, unha semana máis ou menos despois do decreto de oferta de emprego, comezará o prazo de inscripción nas OPOs. Vale? Cando comece o prazo de inscripción das OPOs, o primeiro día do prazo, como a sempre, se me cadra ben, intentarei facer o directo de inscripción o primeiro día de prazo, e o tutorial, pois probablemente o primeiro día de prazo tamén estea disponible en YouTube. Vale? Tutorial aquí, en directo, que é máis ameno, é máis doado responder as preguntas e todo iso. E despois o tutorial en YouTube para que o vexades despois cando queirades. Vale? Di aí Lois Nelo, importante non esperar o último día que despois se non vai a web ou algo poden darse sustos. Parece seu, porque eso digo moi habitualmente nos meus directos, é dicir, non deixades nunca po último día a inscripción nas OPOs, igual que vos digo que non a fagades nunca o primeiro día. O primeiro día deixademe a min só, que a faiga eu, fago vos o vídeo, vedes como se fai, e fago o vídeo de YouTube, publico o tutorial en YouTube, pero vos non o fagades o primeiro día tampouco. O primeiro día, encima este ano que xa nos dixeron que ia haber cambios na solicitud de participación, os que xa vos comentei, pois sempre dá problemas o primeiro día. Entón, nin o primeiro, nin o último. Xa vos digo, é un prazo de 15 días, un prazo moi amplo, dá tempo a facer a inscripción. Vale? Olvidar tampouco vos ides olvidar, porque nas miñas redes sociais pois tedes o prazo ben visible, etc, etc. Malo será, non? Vale. Vale. Sorteo de tribunais. O sorteo de tribunais, que tamén é algo moi importante, ainda que pode parecer un simple trámite, que realmente o é, pero para un opositor ou opositora, o sorteo dos tribunais debería, ou polo menos para min, sempre era importante, vale? Vai ser o 10 de abril, e explico-vos por que é importante. Non para que esteades atentos ao 10 de abril, pero si uns días despois, que xa se publican as persoas que van exercer de tribunais, pois sempre é bon, vos faced o que queirades, pero sempre é bon cotillar quen son
cando saibades a distribución de tribunal e o tribunal que vos toca, pois comprobar, buscar en YouTube, buscar en Google información sobre as persoas que van ser os membros do vosso tribunal. E digo vos por qué? Porque podedes atopar cousas como, por exemplo, imaginados que buscades, non sei, a un docente, pois, Federico Fernández Fernández, vale? Buscádelo en YouTube e resulta que vedes pois, que é o coordinador de biblioteca do CEIP non sei que. Bueno, pois é probable que nos prácticos do corpo de mestres pois que Federico pois propoña unha pregunta sobre a coordinación de biblioteca ou algo relacionado coa biblioteca. Vale, é un exemplo. Vale, un exemplo. Outro exemplo, imaginádevos que non saio do corpo de mestres e que no corpo de mestres alguén de infantil, buscádelo en Google e resulta que atopades pois, que está participando en proxectos de robótica nun centro, por poñer outro exemplo. Bueno, pois é probable que esta persoa no examen pois igual vos apareza algo relacionado coa robótica, vale? Eu no meu caso fixera unha investigación deste tipo e valérame para saber, no meu caso, fora ao revés, o sea, para saber que se caía un tema de Cabanillas, non facelo nunca porque no tribunal había unha persoa que fixera non sei cantos estudos literarios sobre Cabanillas. Entón digo, saber máis que este de Cabanillas vai ser imposible. Entón se me cae o tema de Cabanillas, pois non o fago. Entón, bueno, sempre podes atopar pistas aí que poden ser do voso interese. Proba de castelán e proba de galego xa se coñecen a día de hoxe os días. Xo digo aquí ben alto e ben claro porque un ano botáronme a min a culpa de que unha persoa, fixadevos, botáronme a min a culpa de que unha persoa non foi á proba de galego porque eu non o puxen en Telegram. Con 2 cojones me dixeron eso. Vale? Entón, xo digo agora a 4 de febreiro de 2025, bueno, isto foi xa hai moitos anos, pero bueno, a 4 de febreiro de 2025 xa vos digo que a proba de castelán vai ser o 14 de maio do 25 ás 5 horas no IES As Fontiñas de Santiago de Compostela, e de galego vai ser o mesmo día no mesmo centro, pero 1 hora e media máis tarde, ás 6:30, 14 de maio no IES As Fontiñas, Compostela. Vale? Xa queda dito. Outra das novidades que se introduce este ano nas Opos, que a verdade é que chama un pouco a atención, é que introducen, isto comentámoslo na mesa e nin nos contestaron, eu penso que igual hasta o meteron e non se deron nin conta, pero bueno, aparece se és unha persoa que se necesita unha adaptación de tempo e medios, xa sabedes que hai xente que as pide, porque ten unha discapacidade ou que sexa, entón, se pides unha adaptación de medios, a maiores agora podenche pedir un informe médico adicional posterior. É o que día o borrador da convocatoria. Entón, na mesa preguntouse a que viña isto, é dicir, se ti presentas un informe médico e che dan unha adaptación de medios, cal é a explicación de que despois teñes que pedir posteriormente que che pidan outro informe médico adicional? Non sei. Non o contestaron, non sei se ao final o van quitar, pero bueno, cando se publique a convocatoria no DOGA, pois saberémolo, pero bueno, moito sentido non parece ter. Despois, a orde de actuación dos opositores e opositoras que vos presentades, vale? Isto igual non sabedes, vale? Pero primeiro actúa, digamos, os que van polo procedimento de adquisición doutra especialidade, vale? Despois os de quenda do promoción interna, o sea, 2-1. Despois o persoal aspirante pola quenda D, e aquí onde hai unha novidade, que van ir primeiro os da quenda de discapacidade intelectual antes dos doutra quenda D, vale? E despois os restantes aspirantes, vale? Isto digamos que é a orde de actuación, pero isto non significa que o 21 de xuño vai a facer o exame os da quenda E e os da quenda libre, pois o vades facer máis allá. Non, vai ser o mesmo día, vale? O que pasa que despois cando vayan ler e todo iso, pois aí sí que poden cambiar a orde, vale? Acto de presentación. Falaba alguén por aí que xa lín que alguén puxo o 21 de xuño, non sei que. O acto de presentación é o 21 de xuño, seguramente sexa ás 9 da mañá, digo seguramente porque é habitual nos últimos anos, que saibades que é obrigatorio e personalísimo, é dicir, tedes que ir sí ou sí, forma parte da oposición, pois que sodes novatos sobre todo, a presentación, forma parte da oposición. É dicir, se non vas á presentación, xa non vas facer a primeira proba. Non é voluntaria nin opcional a presentación. É moi obrigatorio, é moi importante. Fixadevos o que dixen ao principio. O número de prazas a cada tribunal
repártese proporcionalmente en función do número de presentados na presentación. Vale? Así que xa sabedes, anotade aí na vosa axenda, 21 de xuño, seguramente ás 9 da mañá, a data que estou dicindo agora, a 4 de febreiro, lóxicamente, cando a publique oficialmente a Consellería, tedes que revisala, pero máis seguro que sexa o 21 de xuño ás 9. E repito, obrigatoriamente para todo o mundo que se presente. Temas, os que xa vos presentastes algunha vez, pois xa sabedes que en secundaria vos van sacar 4 bolas, e ides ter que facer un tema. E os que vos presentades a mestres, ides sacar 2 bolas e ter que facer un tema. Vale? Os que me vedes habitualmente e que xa fostes moitas veces ás oposicións estaredes dicindo porque non está falando Pablo do número de bolas, é o mismo do ano que ha pasado. Bueno, pois por 2 motivos. Primeiro, porque pode haber xente nova que se presente por primeira vez e que estea vendo este directo e o meu careto por primeira vez. Por certo, por curiosidade, hai alguén que chegara estes días ou hoxe a canle e que estea vendo un directo meu por primeira vez sobre oposicións? Hai alguén? Se hai alguén que cante aí no chat. Lembradelle tamén, por favor, darlle a seguir, que non vos costa nada. No meu caso non gano nada porque lle dades a seguir, pero faime ilusión ter aí dicir, pois teño 2.000, 3.000 seguidores, non sei. Vale. Bueno, aí temos varias persoas que pois nada, pois benvidos. Non quero saber por que chegastes aquí, pero espero que sexa por ben e que vos recomendaran vir á canle porque digo cousas interesantes sobre as opos e non que vos dixeran que hai un pringao que fale demais, vale? Bueno, espero tamén que vos estean quedando claras as cousas e se tedes dúbidas, pois cando acabe, pois podesme preguntar aí no chat o que queirades, vale? E tamén o segundo motivo polo que falo un pouco dos temas, isto non é por asustarvos, vale, pero xa sabedes que se leva falando desde que empecé a opositar no ano 2006, lévase falando de que van cambiar os temarios das oposicións, vale? Desde o ano 2006 leva cambiando. E que saibades que isto vai pasar. E agora está máis cerca de que pase de que estaba no ano 2006, vale? En teoría, igual ao ano que ven non, ou sí, pero a modificación dos temarios é algo que está aí e que o goberno, en teoría, debería leválo a cabo na legislatura. Xa veremos despois o que pasa, vale? Pero, en principio, coidado aí co tema dos temarios, vale? Sí, primaria, todos os temarios, vale? Pensade que os temarios a día de hoxe son do ano 90, unha cousa así, a maioría, vale? 90, 93, 96, creo que hai algún por aí. Entón está, xa vos digo, é que desde o 2006, que cando empecé eu a opositar no 2006 xa se falaba de cambiar os temarios, prometo, non estou exagerando, era así. Vale, entón o que vos quero transmitir é que está máis cerca de que pase, vale, non van pasar tantos anos como de 2006 a 2025, pero tampouco vos quero dicir con isto ni meter medo pa que empezades a dicir por aí que po ano van cambiar os temarios, vale? Pablo non dixo que po ano van cambiar os temarios, Pablo dixo que nos vindeiros anos haberá cambios de temarios casi seguro, vale? Hai que aprobar canto antes, di aí xa un partisano. Efectivamente, vale. Novidade importante na programación que realmente, a ver, é unha novidade importante, pero o cambio que fan, digamos que é positivo, entón deixa de ser novidade porque é unha cousa... Vou non explicar e acabo antes que me estou liando. Vamos a ver, antes na programación, cando a convocatoria vos fala do número de páxinas da programación, dicía 60 folios a unha soa cara. E seguro que escoitastes moitas veces xente que presentou a súa programación en vez de 60 folios a unha cara, 30 a doble cara, ou incluso 60 a doble cara, que coñeceu algún caso tamén, vale? Entón iso sempre daba certos problemas. Tribunais que non sabían que facer, uns que facían unha cousa, outros que facían outra. Entón agora cambiaron iso e xa non vai aparecer... É certo que se colledes agora o borrador, no borrador ides ver que no corpo de mestres segue aparecendo 60 folios a unha soa cara, pero tamén o van cambiar, igual que xa o cambiaron a día de hoxe, no caso de PES e PES-FP, que é o que se convoca este ano, vale? Porque aí xa aparece que son 60 páxinas.
vale? Cambian folios a unha cara por páxinas. Eu, personalmente, creo que é un cambio bastante positivo e que dá lugar a menos interpretacións. É dicir, son 60 páxinas. Se faz 60 páxinas a unha cara, pois son 60 folios, pero son 60 páxinas. E se faz 60 páxinas a doble cara, teñen que ser á forza 30 folios, porque son páxinas. Vale? É dicir, cada numerito vai ser, como máximo pode haber 60 numeritos. Vale? Entón, tede en conta iso, vale? Agora non vai haber problema ningún, que antes a xente tiña medo a presentalo para reducir papel en 30 follas a doble cara, había moito medo a iso, tal. Agora xa se pode porque van cambiar todo e vai poñer 60 páxinas. Vale? Despois, unha cousa tamén importante que cambia, ou que creo que van cambiar, porque isto teño que dicirvos que non o deixaron nada claro, a pesar de que houve varios sindicatos hoxe na mesa sectorial que o comentamos, non quedou nada claro ao final se o van recuperar ou non, pero eliminaron, os que xa vos presentastes algunha vez, se lembrades, había un prazo para reclamar contra a lista de aprobados definitiva do tribunal. Vale? Eran eses 2 días de prazo que a xente sempre se atopaba con moitos problemas porque o tribunal dicían que xa non estaba nos centros. E entón, como tiñan ese problema, o que fixeron estes animales, porque se non se pode chamar de outra maneira, é quitalo. En vez de mellorar a cousa e dar unha solución, pois quítano. Vale, entón, xa vos digo, hoxe na mesa sectorial foron varios os sindicatos que pediron que eso se restablecese, porque, coño, é un prazo de reclamacións. O sea, se hai un erro na lista, xa te tes que ir a un recurso de alzada. É un pouco ridículo, vamos. Pero, bueno, quitárono. Quitaron, dicía, esta relación farase pública na páxina web de oposicións e outorgarase un prazo de 2 días hábiles para reclamar contra posibles erros. Iso desapareceu. Xa vos digo, non vos podo dicir se o van volver a meter ou non, pero é cho que hai. O sorteo dos tribunais Medialevo é o 10 de abril, ás 9 da mañá. É público, por se queres ir, e che toca aí premio. Vale, máis cousas. Agora, se queredes, podes preguntar cousas relacionadas coas oposicións, vale? O que queirades. Mentre eu comento algunha cousa máis. A primeira que vos vou comentar é que dentro de un tempo, igual espero que acabe o prazo de presentación de solicitudes ou o fago durante o prazo, non sei. Vou facer un directo aquí e vou traer a unha invitada que vai ser unha preparadora de oposicións. Entón, vou facer como ano pasado, facerlle as preguntas que vos que me digades que lle faga. Entón, para iso, sempre fago o mesmo que é na miña conta de Instagram, que se chama como a esta canle, Pablo Rodríguez Vila. Nunha historia, publico unha historia para que me mandedes preguntas para esta preparadora, vale? Entón, todas as persoas que esteades interesados en que a preparadora vos conteste calquera cousa relacionada cas oposicións, podedes mandar por Instagram cando poña esa historia, vale? Entón, se non me seguides en Instagram, buscadesme Pablo Rodríguez Vila, seguidesme e cando publique esa historia, pois mandadesme a vosa pregunta, vale? Calquera cousa relacionada coas opos, de programación, do que vos queirades, vale? É unha preparadora, xa veredes. Que máis? Non convoca, se xa estamos desamparados agora máis. Espero que non estés dicindo por min. Porque pois estou aquí dando información ás 10:30 da noite porque me apetece. Entón espero que non te sintas desamparada por culpa miña. Non convocan a Escola de Idiomas de ningunha especialidade? Non. E xa digo, pedimos na mesa explicacións e a explicación foi un pouco vaga, así de que, bueno, de que ian esperar a darlle destino á xente que ten e non sei que, non sei cuánto. Bueno, nada. Que non vai haber opos de hoy. É iso que había algunha especialidade, a ver, non é por tirar para a casa, pero en galego de hoy hai máis do 30 e pico % de interinos, podían perfectamente sacar prazas, pero bueno. Se te vas presentar para adquirir nova especialidade, pode che tocar de tribunal igualmente. A ver, en principio, sí, sobre todo porque o que che pode dicir o presidente dese tribunal é que o día que teñas que ir a facer o exame que corresponda, pois que libras, pero que o resto teñas que ir, entón podría ser que che tocase igual, sí. Respecto a, de feito, antes o que facía moita xente era inscribirse nas opos,
nunhas opos, para poñelo como motivo para non ir despois ás opos, pero eso xa é moito que non funciona. Programacións didácticas. No caso de FP hai que ceñirse a onde se pode atopar en tal K. Onde se pode atopar, eso buscas en Google a referencia que trae a convocatoria da orde esa que estás dicindo e xa che veñen esas plantillas. Por certo, de FP dixeron que iban mirar algo das unidades didácticas, de cambiar algo, non vos podo dicir moito máis porque foi ao final de todo e non me enterei moi ben. Pero estade atentos a cando saia a convocatoria, se sodes de FP, e dadelle un vistazo ao tema das unidades didácticas, a ver que cambio vamos a falar aí, vale? Sábese cando abre a inscripción? Bueno, xa comentei un pouco polo medio do directo sobre a inscripción. Primeiro teñen que publicar no DOGA o decreto da oferta de emprego. Unha semana despois de que publiquen ese decreto, publican a convocatoria, e o día seguinte de publicar a convocatoria comeza o prazo. Así que botádelle polo menos un par de semanas, 3, tranquilamente. Pero bueno, ainda así dixeron que ian intentar publicar todo o máis asiña posible. Pero bueno, veremos a ver cando é o máis asiña posible. Pode ser que a data de realización das oposicións me coincida no momento de parto. Que significa o que pon o operador con respecto a iso? Ti tes dereito a que che fagan un exame sexa onde sexa. Vale? Porque non te poden discriminar por razón de sexo. Vale? Entón, o que pon a orde é iso, que ti tes dereito a facer a proba. Vale, entón supoño que poñerá, creo que pon algo así como que o tribunal adoptará as medidas necesarias para que non te discriminen por razón de sexo, é dicir, que non che diga non podes facer o examen porque estás parindo. Pero iso terás que mandar unha instancia xenérica por sede electrónica a Recursos Humanos para que Recursos Humanos avise ao tribunal que corresponda e que tome as medidas que sexan. A ver se a terceira vai a vencida. Porque dixe a terceira vai a vencida. Preguntache 3 veces e non te lin Alba, perdón. Hoxe estades como botando bronca seguido, pero que pasa? De baixar o número de 15 unidades, situacións de aprendizaxe, non se falou nada. De feito, Alba, ti pensa que a primeira frase que pronunciou a administración na mesa foi, bueno, como as oposicións van ser como o ano pasado, pois vamos pasar rápido. Para que aquí temos moitas cousas que pedir, así que espera un pouco. Entón, diso non falaron de reducir nin de nada diso. A primeira parte é práctica de empregar a práctica físicamente, ou son exercicios igual que no resto. Mira, beca cortil é o resto. Beca cortil é o resto, vale? No borrador da convocatoria, se o vistes nas páxinas dos sindicatos, igual o vistes un día e non volvistes a entrar, pero é que mandaron despois, con posterioridade, un anexo a maiores, que é o anexo 6, que non viña por error na convocatoria primeira, e vou poñer aí no chat, vale? Isto é relacionado coa pregunta de como é a primeira parte, que é o que pregunta Beca Cortil, creo que era, vale? Nese anexo que vos acabo de poñer aí, ben especificado como é a primeira proba en todas as especialidades. Vale, así que mirado. E xa vos digo, non viña no borrador da convocatoria que enviaron en primeiro lugar, non viña. Entón, se leístes iso só, pois non vistes este anexo 6. Vale. É a primeira vez que vou este proceso. En secundaria, sei que é práctico. Bueno, acabo de mandar. Vimos a primeira parte é tipo test. Na página de Pablo... é verdad. Na miña... Adiós. Que se me olvidaba algo moi importante. Vamos a ver, que me matei a facelo e iba menos mal que alguén mencionou aí algo da página. Mirade, na miña página web, vale, profesoradogalicia.com, que é a que estades vendo aquí, hai unha sección específica de oposicións, vale? Entón, nesta sección de oposicións, unha vez que vos registrades e iniciades sesión, ou se xa estades registrados, que iniciades sesión, eu vou iniciar sesión aquí con esta conta, por exemplo, que teño eu. Vale, cando iniciades sesión xa vos vai deixar ir aquí e pulsades en oposicións e tedes un apartado específico. Bueno, hola a toda esa xente que lle estades dando agora a seguir, moitas grazas por seguirme. Eu xa sabedes que non gano nada porque me sigades, que non teño isto monetizado ni nada, pero agradezo igual que lle dedes a seguir, home, así polo menos tamén preguntas as cousas no chat. Vale,
Nesta páxina de oposicións, pois xa digo, tedes o baremo para consultar dun xeito máis clariño que puiden facelo e breve, tendo en conta que é un baremo dunhas opos. Tedes unha calculadora que vos calcula o voso baremo en función dos vosos méritos, vale? Tedes os exames de outros anos aquí, que agora introducín a novidade, antes había que descargalos por corpo, é verdade que era un pouco coñazo, agora xa se pode descargar directamente por especialidade e por ano de oposición, vale? E despois tedes aquí unhas preguntas frecuentes sobre as opos, que son cousas basiquiñas de todo. Tedes os meus vídeos da canle de YouTube sobre opos. E tedes este asesor de inteligencia artificial, pero que está configurado aínda cos datos da convocatoria do ano pasado, vale? Porque deste ano aínda non se publicou en Doga. Cando se publique no Doga, pois xa actualizarei. Pero agora mesmo responde, se preguntas cando son vou probar, pero cando son as opos, responde en base a datos do ano pasado, vale? Porque está así configurado. As oposicións comezan o 22 de xuño de 2024, vale? É o que acabo de responder, así que non menos a isto, ao resto podedes facer caso porque nunca vai cambiar nada ou casi nada, vale? Pero, bueno, iso, esperada que o actualice, polo menos. Nada, iso é o que queria dicir. E agora, claro, fixastes moitas preguntas e salteinas todas. Vamos a ver. Estudei sempre en Galiza pero non fixen bacharelato, polo que non teño Celga 4. Lín por aí que se pode facer unha prova de nivel de galego nas opos. É certo ou preciso o Celga si ou si? Hai un exame, díxeno durante o directo, vouche dicir hasta o día do exame de galego, vale? Porque xa se sabe a día de hoxe. O exame de galego é o día 14 de maio de 2025 a 6:30 da tarde, no IES As Fontiñas de Santiago de Compostela. Vale. Tes na miña páxina web onde acabo de ensinar exames da prova de galego. E se non tes o Celga 4, cando te inscribas nas opos vas ter unha opción que che di que tes que poñer non teño Celga 4 e tes que ir a ese exame que che acabo de dicir desa data, vale? Que máis? Que necesitas presentar para poder presentarte? Celga 4 é o título da carreira, algo máis? Mira, o título, Julia Fernández, o título da carreira xo tes xa de hai bastantes anos, ou mellor dito, se aparece no rexistro do Ministerio, xa podes incluso deixar que cho consulten automáticamente, non terías que presentalo. O Celga 4 eu sí que recomendo presentalo sempre porque consultan automáticamente o que emite política lingüística, pero é que a maioría de xente non temos o que emite política lingüística. A maioría da xente, o Celga que temos é o Celga que nos deron no instituto, e ese non o consultan automáticamente. Entón o Celga 4 metedio sempre, vale? Entón, se te presentas a mestres, Julia, só necesitas iso. Se te presentas a secundaria, faiche tamén falta o mestrado do profesorado ou o equivalente. E o mestrado do profesorado tamén, se xa o tes de hai tempo, pois xa vas poder autorizar tamén a súa consulta. De todas maneiras, xa o verás no directo, ou se queres agora ir a YouTube e ver tutoriais de inscripción que xa os hai do ano pasado, vale? De feito, vou poñer aí, porque vexo moita xente interesada en como se inscribe un nas opos, e tedes o meu vídeo que vai valer perfectamente para este ano tamén, vale? Entón, a ver, inscripción opos Pablo, a ver se así atopa algo. Inscripción do 2022, no, aquí, inscríbete nas opos de 2024. Aquí estou eu co meu suadoiro do Breogán. Vale, poño polo aí, vale? Este é o tutorial de inscripción do ano pasado, xa vos digo, este ano vai ser moi similar, senón igual de todo. Foisemos Santo Ceo agora, non sei que estaba dicindo. Non sei que estaba dicindo. Nada, estaba falando do que hai que presentar, estaba respondendo a Julia, pero non sei porque falei agora mismo en concreto do vídeo ese, bueno. Que varía de adquisición de novas especialidades respecto dunha OPO normal? Mira, puntos de luz. Vouche pasar o borrador da convocatoria, que é este de aquí. Vale, para todos os que estades interesados en adquirir e interesadas nova especialidade, neste borrador, se facedes unha búsqueda con control F e poñedes título 2,
o título II, vale? En números romanos, título 2. Facedes a búsqueda, ides chegar a un momento que vos vai aparecer isto. Título 2, procedemento de adquisición de outras especialidades. Entón aquí, ao principio de todo, explícache como é o sistema de selección. A proba consistirá na exposición oral dun tema de especialidade que se opta elixido pola persoa aspirante de entre 5 extraídos, patatán. Vale, aquí tedes esa info. Estou me deixando hostia de preguntas, pero bueno, se non volvedas a poñer, é que me salta isto moi rápido para baixo. Hola Pablo, son de Biología, estou obrigada a presentarme para que non me boten da lista. Se se convoca Biología, sí. E se tes o posto consolidado. Podría outra especialidade para ampliar listas? Sí, sempre e cando teñas o posto consolidado en Biología. É dicir, se ti tes o posto consolidado en calquera especialidade, o requisito que tes para manterte nas listas é presentarte a unha posición que ti queiras. Entón, se tes o posto consolidado en Biología e vas a francés, e tes a titulación para quedar nas listas de francés ou pasas a primeira proba, pois vas quedar nas listas de francés. Descarga de examen, Vale, xa lle contestou algo aquí. Eu estou a punto de rematar unha mención. Se a data do título de mención é anterior ao prazo de inscripción pois onde se entregaría? Como onde se entregaría? Xuntaríase a través da chave cando faga a inscripción. A ver, as mencións normalmente cando te inscribes xa che pon que se son, non me acordo ahora moi ben como pon, pero se son feitas noutra universidade ou unha cousa así, que tes que achegalas. Entón, achégalas na inscripción. Se che é necesaria para a túa inscripción, sí, achégalo na inscripción. Hai un apartado para iso. Estudiei bacharelato en Galicia, o meu título específico para a OPA é de Madrid. Vamos a ver, dá igual onde sacaras a titulación universitaria. Dá igual que sexa en Madrid que fose en Santiago, con que sexa unha titulación universitaria, dá igual. O CELGA 4 haberá que presentalo, xa o compraron eles internamente. O do CELGA 4 xa o expliquei, volvo a repetilo por se acaso non estabas, pero o CELGA 4 só consultan automáticamente o de política lingüística. E a maioría da xente non tedes o de política lingüística, tedes o do instituto. Entón, eu sempre o chegaría. Non serve o C1 de galego, pedímolo outra vez nesta mesa sectorial que tivo lugar hoxe, que se puntúe por favor o C1 de galego, sobre todo no caso de que teñas, por exemplo, o CELGA 4. É dicir, se tes o CELGA 4 e o C1 tes dúas acreditacións, unha polo menos, o C1 deberían che puntuar. Pero nin contestaron. Dalles alerxa ao galego. Grande Pablo, non son tan grande, mido uns 76, 70, bueno, eu creo que cheguei a medir uns 78, o que pasa é que como vou para vello, vou encollendo, entón agora devo andar por uns 76, o sea, non son tan grande. Ao ser a taxa de reposición dixeron algo que para non podría ser escasa ou non haber. A ver, o do 120% da taxa de reposición é unha auténtica milonga. Está por lei prohibido sacar máis prazas do número de profesorado que hai actualmente. Polo tanto, o do 120% é que é unha milonga. O sea, non lle fagades caso a iso, é dicir, que este ano haxa unha taxa de reposición do 120% non quere dicir que o ano que ven non vai haber oposicións. De feito, xa vos digo eu que as vai haber. Seguro, vamos. Existe unha proba de galego antes do exame, vale? Se non tes o CELGA 4. O 14 de maio é. Ben a info na convocatoria. Eva Pega. A ver, Eva Pega. Tes un nome moi bonito. Non sei se é o teu apelido así ou se é un mote ou algo, pero se xa apelido ou mote está moi simpático. Vale, preséntame por primeira vez. Teño que presentarme pola especialidade que fixen no mestrado? Non. Non afecta para nada a especialidade do mestrado.
O que che afecta para entrar nas listas é a titulación universitaria. A ver, mirade, outra vez, se ides á miña páxina, na sección de legislación, esta de aquí, teño que volver a iniciar sesión, outra vez, pero xa estaba. Porque me sacou, bueno. Porque pechou o navegador, creo, bueno, igual. E non lle din a manter a sesión ni nada, bueno, é igual que xa estou, logo se fai. Vas aquí a legislación e pos aquí orde titulacións. E non atopa nada. A ver se poñendolle acentos. Tampouco. Bueno, pois vaste aquí a sustitucións, vaste a orde de titulacións, e esta de aquí, esta orde que aparece aquí, vou a poñer no chat por se acaso. Se vos fixades, establece unha serie, bueno, todas as especialidades aquí no lado esquerdo. Por exemplo, esta é física e química. Entón, ti a física e química, se te presentas cunha enxeñería destas, cunha licenciatura destas, cun grau nisto, etcétera, etcétera, se tes algo disto, con presentarte só, xa quedas en listas. Se non tiveses unha destas titulacións, terías que superar a primeira proba. A primeira proba é a parte A e a parte B, é dicir, o práctico é o tema para quedar en listas. Vale, non sei se me expliquei. O requisito é o que acabo de explicar. O requisito é ser graduado, pero non ten que ser por especialidade que se opta, correcto. É dicir, ti como graduado en lingua española podes se queres ir a galego. O que tens que ter en conta é de mirar nesta orde que vos acabo de poñer no chat se para lingua galega co teu grau concreto quedarías en listas só con presentarte ou se necesitarías superar a primeira proba. Lembrades, a titulación aparece aquí, só con presentarte xa quedas, vale? O tribunal sabe a titulación que tes? A ver, o tribunal no momento en que teñas que entregar méritos vai sabelo. Antes, pois non creo que teña por que sabelo. Tampouco sei que ten de importancia que saiba a titulación que tes, non sei. Antes de entregar os méritos, digo, non sei. Non sei en que estás pensando. Nos méritos puntuará que teñas aprobado algunha OPA anterior? Non. Iso foi algo exclusivo do concurso de méritos, vale? Xa houve xente que me preguntou estes días atrás como se conseguía un certificado de opos aprobadas e xa expliquei que non puntuaba, vale? Cando entregas méritos onde se descarga o de experiencia preva docente en centros públicos. Iso non che fai falta porque xa automáticamente a Consellería xos vai recoñecer, vale? Pero se quixerses ter esa documentación, teste que ir a datos persoais, que é esta páxina de aquí da Xunta, identificarte e vaste aquí á sección de expediente electrónico, servizos, e aquí hai solicitar certificado. Solicitas o certificado e aquí tes os servizos prestados, vale? Se estás en dúas listas e te presentas a unha, sácante da outra. Xa o expliquei antes, depende. Se tes o posto consolidado nunha das dúas e te vas a outra, pois vas quedar na que tes o posto consolidado e podes entrar tamén na outra. Vos pensade que cando tedes o posto consolidado nalgunha especialidade, o requisito que tedes para conservar o posto nesa lista é que se convoca a vosa especialidade, vaiades a unha oposición, pero a oposición que queirades, non ten que ser esa mesma. Para o tema de programación e os currículos nos que fundamentales mencionan o de FP Dual, porque supostamente xa tiveron que actualizar. Dixeron que iban facer algún cambio no tema das unidades didácticas de FP, pero non me cosquei moi ben a que se referían. Non sei se se referían a algún cambio igual nas rúbricas e igual ten que ver con algo diso que está dicindo ti. Pero sí que vos recomendo os de FP que revisedes a convocatoria no que respecte a unidades didácticas cando saia, vale?
A data final do proceso, que debeu preguntar aí Nerea, creo, se non me equivoco, normalmente é sobre o 20 de xullo. Entre o 20 e 25 de xullo acaba todo xa. E se este ano non hai o prazo para reclamar de 2 días, pois igual antes. Cal é o motivo de haber tantos recortes en mestres de PT e L? Grazas polas despistas. Mira, resumindo moito, eu últimamente estou vendo moito recorte de atención á diversidade por todos cantos laos hai. É dicir, recortaron nas prazas de atención preferente, agora recortaron nas opos. En cambio, por outro lado, están anunciando, eu vi unha noticia nun xornal que dicía que os grandes beneficiados que era a atención á diversidade nas oposicións. Entón, decisións da Consellería que non hai por onde pillalas, non se pode explicar moito máis. Pablo, lémbrate, sobre todo para a xente que se presenta por primeira vez, que teñen que apostarche unha churrascada ou mariscada cando vayan ás opos. Bueno, a ver, isto é un... Eu xa non sei se dicir se é un mito ou é unha realidade que a xente que me aposta efectivamente unha mariscada e me di Pablo, eu xa aprobo, invítote a unha mariscada. É raro que a xente esa non aprobe. Non sei se é porque teño algún poder influenciador psicolóxico mental nos tribunais ou se é pura chiripa, pero hai moita xente, podes pôr moitas mariscadas, así que por favor, mandademe mensaxes privadas de que se aprobades invitadesme unha mariscada. Eso sí, se pensades que me mandades a mensaxe e depois non me vou acordar, los cojones. O sea, teño as todas apuntaditas, tal persoa mariscada, tal, e depois vou comprobando a lista de opositores aprobados, tal, e quen está mando unha mensaxe, mariscada. Así que xa sabedes. O de churrasco non sei de onde o sacou, porque eu sempre apostei mariscadas. O sea, a mí marisco, churrasco nada. Aínda que suspendamos, se con presentarnos podemos logo cubrir o CADP aínda que non traballa... No, a ver, se suspendes non vas cubrir o CADP, vale? Se te presentas por primeira vez e suspendes, non vas cubrir o CADP, tens que esperar a que te chamen, a que consolides e despois xa tens que cubrir obrigatoriamente o CADP. Bueno, xa che puxo aí Alba, está Alba aí dándolo todo, eu que vou moi atrás contestando, verdade? É que estades preguntando tantísimo que mi madriña andou feito. Non entendo o que significa... A ver, Grunchit é o resto que vos estades presentando por primeira vez. É absolutamente normal que a día de hoxe non vos enteredes de mitad das cousas que poido dicir. O seu tema consolidado entendo que non tedes nin idea, nin vos soa, pero é normal. Vale? Non vos agobiades por non entender todo o de que podemos estar falando, porque dadevos xente, o sea, dadevos conta que aquí hai xente que xa se presentou máis veces ás oposicións, entón que xa ten interiorizado outros conceptos que vos aínda non tedes, pero que co tempo teredes. Así que non vos agobiades, nin pensedes que non me estou enterando de nada, isto é moi difícil. Non. Olvidadevos diso, vale? É unha vida laboral como a que sacas de internet, sí. Verónica Pazos. Ahora, claro, ahora todos apostades aí a mariscada. No, a mí non me vale así. A min é mensaxe privada por Instagram ou por unha rede social que me podes enviar privadamente e dir, Pablo, mariscada. É así non vale poñelo aquí nun chat que as palabras estas do chat levas o vento. Donde se apunta un pa mariscada? Tes un formulario, home, non se me ocorreu nunca sacar un formulario, pero pues andará. Todo se pode andar. Mariscada non me chama, Lois Blanco, ti de onde és, para non chamar chungo mariscada, estamos en Galicia, por favor, marisco, pulpo, hai que non seña marisco pulpo, polo menos, joder. Crea no disco nunha canle mariscada. Un oco na páxina do profesorado, bueno, xa pensarei, bueno. Tamén vos digo outra cousa, a ver, normalmente tamén faigo algún directo así resolvendo dúbidas sobre opos, igual cando haxa o prazo de inscripción fago algún, vale? Pero non me teñades a mal de que me vai a ir xa, vale? Agora mesmo, non marchedes, que seguro que hoxe hai bastante xente, entón quero facerlle unha raíz a alguén que estea de Twitch en galego, que non sei se hai alguén, vou mirar agora. Si, está recunchoado. Vamos a facer, vale? Pero, perdoade que marche, pero a min o que me pasa nestes directos
primeiro que vou vello xa tamén, entón, como non son directos nos que estea xogando ou dicindo tonterías, pois requíreme un certo esforzo mental que me acabo saturando, vale? Entón, cando pasa unha hora sempre me noto así un pouco que me dá o baixón, entón, co vosso permiso, voume ir eh, descansar, pero xa digo, a partir da hora que veñen as opos e tal, pois xa virei por aquí máis habitualmente, respondervos dúbidas sobre opos e sobre outras cousas máis, vale? Entón nada, voulle facer unha raíz aquí a Recuncho Gamer que está en directo. Dadelle un saúdo da miña parte, aínda que foi xurado de youtubeiras e non me deron ningún premio, pero bueno, o importante é participar. Así que nada, dalle un saúdo aí a Iago de Recuncho Gamer e vémonos no próximo directo, que non sei cando será, pero será en breve. Veña, boa noite.